Por iso nos parece importante promover a figura e a obra de Neira, porque a Neira, as memorias do Neno Labrego, a súa vida na emigración, o seu retorno e o seu traballo dentro da Fundación José Neira Vilas, non deixa de ser, como digo, unha actividade constante que nos lembra que temos unha lingua propia, que temos un idioma e que reúne, ademais, a circunstancia en toda a súa produción vital que se fai atractivo dentro das cidades máis temperás. A obra de Neira Vilas é unha obra infantil, é unha obra juvenil, pero tamén é unha obra para público adulto e de gran profundidade intelectual. Agora pasa a esta outra faceta, tamén non descoñecida ata agora, pero sí secuenciada, organizada e recollida neste precioso volume que se vai presentar no concerto que nos vai dar todos os artistas que colaboradores no Salón Teatro.